Moi bo día a todos e a todas. Acabamos de manter un encontro co Comité de Empresa da antigua Alcoa para abordar un pouco a situación que vive de incerteza de novo estes traballadores e estas traballadoras. Vemos de novo a antigua Alcoa da Coruña atravesando unha situación preocupante, complexa, definida en boca dos propios traballadores e traballadoras como dramática e, desde logo, compartimos con eles a preocupación polo futuro desta empresa porque estamos falando de centos de postos de traballo nun área como a da Coruña que nos últimos anos só tivo malas noticias a respecto do seu tecido industrial. E se isto era grave antes, é moito máis na crise económica que estamos vivindo neste momento e, polo tanto, é urxente que se tomen medidas para evitar que se poda perder ni un só posto de traballo nesta empresa e que haxa garantías de que vai haber unha reactivación da actividade industrial. Como sabedes, nos últimos tempos esta empresa foi sufrindo cambios de propietarios. Concretamente, o pasado 31 de xullo formalizábase a venta por parte de Alcoa a Parter Capital, unha venta que hai que lembrar que foi tutelada polo Ministerio de Industria e que contou no seu momento tamén co visto e prace da Xunta de Galiza, que destacaba que esta venta cumpría co compromiso suscrito polo Goberno, administracións autonómicas, comités de empresa e a multinacional Alcoa para adoptar unha solución integral e viable aos case 700 postos de traballo que estaban en risco. Por lo tanto, naquela altura, Xunta e Ministerio afirmaban que Parter era a solución para manter o emprego e, ademais, decíano porque era unha empresa solvente, fiable e seria. Porén, vimos que ao longo destes 8 meses Parter non desenvolveu o plan industrial que formaba parte do acordo e, pola contra, o que estivo traballando foi nunha actividade especulativa. De feito, o pasado 15 de abril facía público o acordo cun fondo suizo para a venta do 75% do seu capital e, polo tanto, facéndose co control da actual Alu Ibérica. Segundo nos informan, os traballadores e traballadoras da antigua Alcoa non tiveron nin teñen ningunha información nin documentación sobre esta venta e o que sabemos neste momento é que hai dúbidas razonables sobre a solvencia e a praxe empresarial destes novos compradores e que a estas dúbidas hai que sumarlle a incerteza que xera o anuncio de que Alcoa considera que unha operación que rompe o acordo de xullo de 2019 e que, por o tanto, isto pode afectar o cumprimento dos compromisos que tiña adquirido a multinacional norteamericana. Non perdamos de vista que Alcoa se comprometera a facer unha serie de investimentos na planta para garantir a súa viabilidade e con esta venta o que se está poñendo precisamente en risco son esos investimentos e o futuro desta empresa. Ademais, como decía, o feito de que se produza unha revenda só 8 meses despois da súa compra, o que evidencia é a falta de compromiso real de Parter a hora de poñer en marcha un proxecto industrial comprometido con este país, non? E, sobre todo, cando sabemos que, ademais, esas negociacións para a venta xa se iniciaron no pasado setembro do ano pasado. Polo tanto, todo isto o que ven a poñer en cuestión é o papel que xogaron tanto a Xunta como o Ministerio á hora de avalar esta venta e, desde logo, o que fai é preocupar moito o Bloque Nacionalista Galego porque vemos que hai unha actitude por parte dos gobernos que non é a que se debería nestas circunstancias. Esta situación, ademais, é máis grave porque sabemos que a industria electrointensiva sigue tendo un problema polo prezo da enerxía e, por o tanto, podemos estar ante un calexón sin saída que leve á desaparición de emprego industrial no noso país. Nós, desde logo, consideramos que sería inaudito que nun país como Galiza, que temos unha crise industrial tan potente, non houbera unha movilización das administracións públicas para salvar o emprego.
Entendemos que o que están facendo estes grupos de inversión é unha auténtica estafa á sociedade galega que se fai coa complicidade e coa pasividade tanto da Xunta como do Ministerio, que son incapaces de buscar unha solución. Eu aquí quero destacar que nos parece moi grave que a Xunta de Galiza estea de brazos cruzados mentras temos en xogo centos de postos de traballo no noso país. Necesitamos un goberno galego que se responsabilice, que se poña ao fronte, porque o que é absolutamente inútil para os traballadores e para as traballadoras de Alcoa é esa política de botar balóns fora, de pasividade e de non querer responsabilizarse de que está pasando coa política industrial do noso país. Nos, desde o BNG, trasladamos aos traballadores e as traballadoras o noso apoio, tamén o noso compromiso para facer unha fronte común que poña por diante a defensa do emprego no noso país e que traballemos para que canto antes se poda reiniciar a actividade que había na antigua Alcoa na Coruña. É necesario facelo porque estamos nunha situación crítica e non nos podemos permitir o luxo de perder ni un só posto de traballo. Por iso vamos a traballar tanto para que a Xunta e o Ministerio se impliquen. E o primeiro que hai que facer é investigar a venta que se ten producido e que temos que ter garantías que nin a Xunta nin o Ministerio van a avalar ningunha operación que non garantice o emprego e que non garantice a actividade industrial. A segunda cuestión coa que nos comprometemos é a demandar que no propio Ministerio se poña en marcha unha mesa sobre Alcoa na que se senten todas as partes implicadas e que garantice que vai haber futuro e para iso hai que desenvolver o plan industrial que estaba previsto e reactivar a actividade nesta fábrica. E, desde logo, creemos que estas son as cuestións que neste momento son claves. Está en xogo o futuro de centos de postos de traballo no noso país e é necesario que tanto a Xunta como o Ministerio se poñan a traballar. E é fundamental que para que as cousas saian ben en Galiza teñamos un goberno que lidere e non simplemente un goberno inútil instalado pois nesa política de botar balóns fora e, sobre todo, nun ámbito como industrial no que a Xunta de Galiza ten competencias exclusivas que, en vez de estar exercendo a favor pois dunha actividade industrial que xenere emprego e riqueza no noso país, pois está de brazos cruzados e esa política de brazos cruzados pagámola en máis desemprego, en máis precariedade e en menos actividade industrial no noso país. Eu, pois, era un pouco o que vos quería trasladar e quedo á disposición dos medios de comunicación por si tedes algunha pregunta.